Por terceiro ano consecutivo, a colaboración entre o Concello de Porto do Son e o Náutico de Portosín permitirá promover o deporte da vela entre os máis cativos. Este é o terceiro ano que o Real Club Náutico ten esta iniciativa. Era unha actividade que antigamente estaba solo para os socios, se non me equivoco, pero desde fai 3 anos que a axuda do Concello, un convenio que temos firmado con eles, esta actividade abreuse para todos os nenos do Concello e sen ser do Concello que queran asistir. A cota mensual é de 39 euros. Os participantes non teñen que aportar material, posto que o club pon a súa disposición tanto as embarcacións como chalecos e demais útiles necesarios para a navegación. Teníamos mucho interés en el Club Náutico en abrir pues, las puertas a que se conociese el mundo de la vela, a quitarle esa etiqueta de elitista injusta, porque bueno, un niño de nuestra escuela pues con unos precios pues muy razonables. Estamos hablando de, en el caso de la escuela municipal, 39 euros al mes, practica todas las semanas un día a tiempo completo, el club pone los barcos, pone los chalecos, pone los monitores, de manera que el niño lo único que tiene que hacer pues, es personarse en nuestras instalaciones con ánimo de disfrute. Os cativos terán ocasión de adestrar baixo as ordes de Iago López Marra, deportista olímpico que tamén iniciaba a súa carreira nestas augas. A min gustei moito intentar promover a canteira, que a verdade que por sorte levamos 2 anos no Real Club Náutico de Portosín crecendo, de que cada ano, desde fai 3 anos de que empezamos a promover a vela infantil, vai medrando este número, pero sobre todo o noso objetivo e a nosa prioridade é facer medrar, facer coñecer este deporte aos nenos do Concello. Como eu, vivía 200 metros do náutico, para min era como ir de festa, non? Os interesados poden solicitar máis información tanto nas instalacións do náutico como na oficina de deportes do Concello. Como oferta promocional, o mes de outubro será de balde.